Bueno, pois, bos días. Hoxe estamos en Baiona co seu alcalde e coa concelleira. Pois, a verdade, vendo unha actuación do plan financiada co Plan Concellos, pois moi importante. Unha actuación que, ollos vista, como podemos contemplar, significou un antes e un despois, sobre todo para os nenos e nenas deste contorno, pero tamén de todo Baiona. Unha magnífica obra, alcalde. A verdade é que nós, dende a Diputación, temos que felicitarte, Carlos, a ti e a túa equipa por o traballo que estades a facer en Baiona, por a mellora das condicións de vida dos veciños e veciñas e, como neste caso, ca renovación completa ao 100% desta actuación aquí neste parque infantil. Certamente vemos de que tiña un suelo xa pois moi deteriorado, os elementos tamén xa estaban deteriorados e necesitaban tamén un cambio, unha nova modernidade e o propio valado. Polo tanto, eu creo que nos podemos sentir orgullosos e as veciñas e veciños que poidan vir aquí a xogar, as nenas e os nenos, a pasar ese momento de ocio nunha zona máis divertida e tamén moi importante, máis segura para eles e elas. Así que reitero a miña felicitación, alcalde, porque certamente unha obra que estaba presupuestada en torno a 51.000 euros, ademais conquiriu cunha baixa hacia 48.000, que o cual tamén vos permitiu esa baixa pois mellorar tamén estes propios elementos. Así que parabéns, que as veciñas e veciños, os nenos e as nenas, pois disfruten moito deste entorno e deste parque infantil. Bueno, bons días. En primeiro lugar, agradecer a presencia do noso diputado Santos Héctor unha vez máis aquí en Baiona. Bueno, pois neste caso para a inauguración dun parque infantil que tiña unhas grandes necesidades e ademais tamén podemos decir que había unha gran demanda por parte dos veciños e veciñas de Baiona. Unha inversión importante unha vez máis da Diputación de Pontevedra en Baiona. Ogallá houbera moitas máis administracións que colleran un exemplo da nosa Diputación para vir a invertir unha cantidade importante en Baiona, non? Falamos destes casi 50.000 euros, algo máis de 48.000 para o arranxo deste parque, pero temos que falar tamén do que se leva invertido nestes últimos 4 anos na nosa vila por parte da Diputación de Pontevedra, donde xunto co Reaspón e ademais o Plan Concellos, Baiona acadou axudas por un importe superior aos 3 millóns de euros, o cal, bueno, pois axuda a transformar e mellorar a vida dos nosos veciños e veciñas na vila de Baiona. Polo tanto, reiterar os meus agradecementos á Diputación, que sigamos funcionando e traballando desa mesma maneira, porque da maneira que poderemos acadar todos os nosos obxectivos. Por lo tanto, espero que todos os nenos e nenas, pais e nais, podan disfrutar deste novo espacio aquí no centro da vila de Baiona. Pero se non hai preguntas, rematamos. Non hai, perfecto.